Moi boas, son Carlos Tabuada de Polo Correo do Vento e imos facer un pequeno obradoiro xeoánico un obradoiro xeoánico en homenaxe a Luís Xeoane o primeiro que facemos son dúas curvas así porque imos debuxar unha muller como facía Luís Xeoane e despois continuamos co L de Luís e imos facer unha liña que baixa e unha liña que ven por aquí o nariz, o nariz da nosa muller traballadora, é unha muller que vai de camiño o traballo. Vale. Despois do nariz facemos unha, dúas liñas e unha curva que ven por aquí, porque vai ir leda e sorrinte cara ao traballo. moi ben, outra curviña para pechar ese sorriso. Facemos unha curva agora aquí e unha liña que baixa, este é a orella, este é o pescozo, e facemos outra liña diante, paralela, e pechamos, porque xa temos o pescozo feito vai de camiño ao traballo e leva un aparello na cabeza, entón facemos de aquí unha liña e unha curva porque ten que levar o molido, non? Que é esa separación que amortigua o peso do seu aparello coa cabeza para non se marcar. E dende o molido facemos unha curva ben longa ata o pescozo e outra curva non tan longa ata a orella. E ao chegar á orella xa rematamos. Facemos agora o peiteado. Mirade, fago aquí un círculo porque vai levar o pelo recollido, como facía Luis Sebane. E unimos o pelo recollido así e así co noso corpo. Dende o molido tamén facemos dúas curvas, unha para un lado e outra para o outro. Vale? E xa temos a base do peiteado da nosa muller sebánica. Facemoslle, por exemplo, unhas cellas aquí en riba, cun borranchón moi sinxelo, e damoslle unhas ondas, unha espiral no, pe... no, no peiteado, vale? Para que quede pois, máis elegante. E agora imos facer o corpo. O corpo vai ir en consonancia co que leva na cabeza, porque neste caso imos facer unha leiteira, unha muller leiteira como a que temos no Museo de Belas Artes da Coruña, unha, unha leiteira feita por Sebane. Entón, facemos unha liña que baixa, outra liña que baixa e unha que pecha aquí. Vale. E do mesmo xeito, en riba fago primeiro a tapa de leiteira, fago unha liña e unha curva. E así xa vou vendo o espazo que teño. E do mesmo xeito, baixo, baixo e uno, así. Do mesmo xeito que, que, que a facer en riba, fago aquí un brazo facendo unha curva e unha curva máis pequena interior. E vai ser unha das asas da leiteira, unha curva e outra curva pequena. Pero un brazo vai estar saudando unha man. Entón facemos unha curva para fora, outra curva para fora e pechamos. Imos facer agora aquí 4 curvas. 1, 2, 3, 4 e aquí cinco. 1, 2, 3, 4, 5. Xa temos unha man saudando e unha man pois en posición de xerra que se chama, non? Vai ir moi eleta saudando elevando unha leiteira na cabeza. Fademos o pico da leiteira na cabeza. E tamén agora os pés. Os pés vai estar camiñando un movimento. Ollo, facemos aquí un óvalo eh, que é o pé que vai diante e aquí unha curva que é o pé que vai detrás e o chão un pouco despegado non? así, ah, porque vai camiñando ben leda só so quedan os detalles, facemos que sei unhas curvas de movimento pois o, o pescozo da blusa unha liña que separa a saia un pendente a buguina da orella, por exemplo e velaí temos a nosa muller seoánica. Xa nos queda somente que asinemos.